Señorita Anacleta, por favor, tome nota da seguinte carta. A orden, general Selmírez. Estimado ministro de Interior. Espere un momento. Que pasou? Perdón, señorita Que Anacleta. non me tocou anse. Non pasa nada, Anacleta, non pasa nada. Non, mira. Estimado ministro de Interior, debido ás conxunturas socioeconómicas do último trimestre e tendo en conta as variables do precio do petróleo importado de Toubes, estás aí, Anacleta? Sí. Estimamos oportuno o encargo de 2 palanganas para colocar debaixo do coche do ministro do Interior e aforrar no gasto de gasolina. Podría repetir? Faltaría máis. Onde vai? Estimado señor. General, temos noticias frescas. Por fin, xa veo a Madurxiados, que me traiga un calín. Non é iso. Señor, temos noticias fidedignas de que hai un talibán infiltrado no edificio. Caracoles, un talibán. Onde están? Onde están os caracoles? Onde están? Primo, vai ser. Un guardaespaldas non pode ter medo dunhos caracoles. Tens que estar sempre disposta a neutralizar todas as amenazas e atacar. Onde está o sector de inteligencia? Foi despedido cando contratou a Anacleta. Xa sei, necesito o mellor axente, o axente 00007. Por favor, chámame o axente 00007, que ademais é o meu cuñado. O axente 00007? Non, o axente 0000007. Claro, o axente 00007. Pois eso, o axente 0000007. O que decía? O axente 007 presentando o seu servicio, señor. Un sospeitoso, veixo na súa cara. Como te atreves? Parmón. Ai, rompeu o nariz, xa teño que ir a coles. Hola, guapa, son Bono, Xaime Bono. Estive un mes en Roma e non vi un monumento como a ti, moreno. Por favor, seriedade. Vostede daría o todo pola patria, axente 007. Sí, eu amo a miña patria por encima de todo. Teño unha misión para vostede. De que vai a misión? Temos noticias fidelignas de que un talibán está infiltrado neste edificio. Debe encontrar. Estamos sempre igual. Non teñas medo. Se fora a Carlota que estuvera aquí, seguro que mandabas para Hawái. Pero como son eu, é cando hai que empezar. Ás 19 horas, hora H. A clave será alfa, beta, gamma. Ainda por encima. Ás 7 xogo a Madrid. É unha hora. Mire, ás 7 xogo a Madrid. Mañá teño matanza e o domingo o campeonato de tudo no bar. Así que, adeus, cuñado. Xa sei. É o turno da xente máis discreta e sigilosa que coñece. A xente indiscreta. Por favor, preséntese inmediatamente. A orden, primo. Hola, primo. Por favor, discreción. Debe dirixirse a min como meu general. Vale, primo. Temos unha misión importantísima que debe manterse no máis estricto secreto. Que teño unha misión secreta. Oídes, primo, teño unha misión secreta. Por favor, module a súa voz, que non cunda o pan rico. Pero temos noticias de que un talibán está infiltrado neste edificio. Debe encontrar. Deus santo, eu emigro, que medo. Por favor, compórtese. Ademais, sospeitamos que só con axuda do interior puide infiltrarse. Temos sospeita de que o ministro de Defensa ten unha amante. Que o ministro de Defensa ten un amante. Oídes, Anacleta, o ministro de Defensa ten un amante parte de ti. Que me dice? Vas casar con él? Propósete matrimonio. Como? Creo que vou ir a por un café. Que forte, que forte. E iso que non sabes, o lío da ministra de Enerxía corre partidor de butano. E sabes o do Antonio, o fillo do ministro de Interior. Pois tira os tesos a cuñada do secretario de Defensa. Vexo que está vostede moi ben informada, señorita Grega. Por favor, presénteme un informe sobre todos os asuntos amorosos pertinentes. Para cando, se quere tamén lle fago un resumo de Paixón de Gavianes. Pronto, home, muller, pronto. O mellor será falar co espía que detectou o talibán. Por favor, que se presente o espía que detectou o talibán.
A orde, meu general. Ah, xente loca. Canto tempo leva actuando como radio escoito? Para nada. Como? Eu pregunto canto tempo leva actuando como radio escoito. É dicir, canto tempo leva escoitando mensaxes telefónicos. Como? Que non, ó. A esta hora non teño estómago para un bocadillo de touciño. Podo sentar? Dende logo. Pois eu sento igual. Oia, que tal está o Erundino? Que foi o que me enchufou aquí de Radio Escoito? Ah, moi ben, moi ben. É o meu tío segundo. Ai, déixame de pedra. Pois agora ao ir para casa paso por ali e doulle un beso a má familia. Centrémonos no asunto. Cando detectou esa infiltración? Para nada. Creo que temos un malentendido, xente loca. Ah, sí. Detectei na carreira. Na carreira? A que gañou o Hamilton. Fórmula 1. No, eu apostei por Alonso. Vostede non terá, por casualidade, problemas de audición, non? Eu botei as patatas o sábado. Mira, mellor váyase para o Caribe cos gastos pagados, entende? Como? Que podo ir para o Caribe con gastos pagados? Encantado. Bos días. Un sospeitoso. Leva moito material peligroso. Solta todo o que trae, estése quieto. Ahora mismo. Ai, o meu pé, Dios mío querido, o meu pé. Teño que ir á enfermería. Perdoe. Veño de parte de Pepe Gotela a facer unha reparación. Ah, Pepe Gotela. Deixe un saludo de parte do seu primo segundo. Vereiro, cando salga vos? Antes de nada, podría firmar o presuposto? Dende logo. Son 1.500 euros. Aí ten. Gracias. Por fin, levaba anos esperando a que esa bombilla se arreglase. Xa sei, necesito a unha xente capaz de arriscar a súa vida actual. Bos días. Bos días. Como ben sabe, o futuro do mundo civilizado e da miña xubilación depende de vostede. Por favor, actúe. Sí, faré o que poda. No es verdad, ángel de amor, que en esta apartada orilla más clara la luna brilla y se respira mejor. Pero que está a facer? Actuar, fixo no malo. É que, encima de que é Don Juan Tenorio, desde o río. Non. Non. O que quero é que actúe contra o talibán infiltrado. Pero eu non sei. Eu viña buscar traballo. Traballo. De xente. Que de xente? Eu viña buscar traballo de actor. Non é isto prato de Telecinco. Non, pero todo Telecinco está ao fondo á dereita. Siga os berros e o mal olor e atoparán da contada. Ai, home, pois moitas gracias. Adeus, amigo, adeus. Adeus. Estamos aviados. A ver a quen chamo eu. Jo, primo, que duro é ser guardaespaldas. Non me avisache disto cando me contratache. Xa sei. Teño que chamar os ángeles de Chan. Por favor, que veñan os ángeles de Chan. Hola, Luis General.
Jo, tía, fíxate na decoración, é todo tan... Menuda atrapallada. Fíxate na cadeira, que cadeira tan antiga, por favor. Dios, pois mira que o traxe, que cores tan sosas. Aí quedáballe ben un laranxa, un amarelo. Jo, tía. General, sospeitosas todas elas. Véxome na obriga de registraras unha por unha e varias veces. Que pervertido. Ai! Fora de aquí, machista, largo, como te atreves? Vai facer campaña para ciudadanos, machista, fora! Por favor, centrémonos no asunto. Como ben saben, hai un talibán infiltrado neste edificio. Deben encontrar. Teríamos aparellos de última tecnoloxía, todo isto para traballar, non? Por suposto. Aquí teñen a última remesa de radioescoitas. Menuda atrapallada. Pero a ti parece normal. E bueno, as armas necesitaremos as últimas Parabellum, 9 milímetros, con silenciador, aire acondicionado, posavasos, tiranas, non? Por suposto. Aquí o teñen. Pin. Que cutre, e os medios de locomoción? Se non contamos cun Ferrari de 600 cabalos e un potro, negámonos a perseguir a ninguén. E iso sí, con tapicería de coiro e ambientador olor de frutas do bosque. Por suposto, dispoñemos do último modelo, do que pilota Fernando Alonso nos mundiais de Fórmula 1. Aquí o ten. Isto é un insulto. Nestas condicións, negámonos a traballar. Jo, tío! General, non lle dé máis voltas ao problema, xa está solucionado. Como? Xa encontraron o talibán. É isto. Non, xeral, non se trataba dun talibán, senón dun tal Iván. Como? Iván, o meu primo segundo. Sí, Ah, home, camouse. sí, o seu primo segundo que vai de visita ao cuartel. A que teño tantos primos segundos? Veño por aquí por unha boa causa. É unha causa benéfica. A ver se xunto algúns cartos. É que causeis. Pois é un motivo moi importante. Estamos a recaudar cartos para asegurarlles o futuro aos nosos pobres políticos, cuxas pensións non lle van chegar para vivir. E ademais, os soldos que cobran agora, o que rouban, o que sacan dos amiguismos, os maletís, non lles chega a nada. Faltaría máis, por suposto. Podelle facer unha pequena proposta. O que queira. Gustaríalle traballar no sector de inteligencia. Bueno, depende do que pagan. Bueno, antes de pagar, temos que facer unha pequena proviña, así... Bueno, va. Canto é 5 por 3? Ajá, unha pregunta trampa. Ainda en pensar que son paro. 3 por 5, 35. Contratado. Un placer. Forma parte do sector de inteligencia para este gran equipo. Grazas por ficharme para este equipo. Segundo as miñas contas, en 2 anos estaremos á altura de Estados Unidos. Non se equivoca, dende logo.